Temos que falar agora dunha importante vaga de rayados en Sada, que por suposto está a deixar numerosos coches danados aos veciños cabreadísimos. Hoxe entramos no taller xunto con David, o propietario, que nos vai explicar por que é tan importante facer ben o seguro para que non teñamos que pagar máis que o rayado en cuestión, que iso xa é dabondo. Rayados de lado a lado. Así apareceron nos últimos días varios vehículos en Sada. Ante isto, facémonos unha pregunta. Como teñen que actuar os donos ante semellantes actos vandálicos? Pois imos en busca de respostas. David, non foron ningún nin dous os coches afectados nos últimos días. Por o que teño escoitado, 7 vehículos. Aquí atendín a 3 vehículos. Viñan todos cos laterales rayados e as defensas. Prácticamente hai que pintar o coche inteiro. Si, a máis rayaduras profundas, a verdade que si, ben feitiñas, si. A mala fe. Collermo, debe ser con unha chave ou algo así, deixarmo o coche rayado de arriba abaixo, desde o capó hasta o final polos dous lados. Rascadelas bastante profundas, non? Son bastante. Houbo que apretar. Vaya gracia que me fixeron. Nesta situación sempre manter a calma, documentar ben todo, non? Sacar fotos do lugar, sacar fotos ao vehículo e o máis importante de todo, poñer unha denuncia. Que pasa se non sacamos esas fotografías? Se tedes un seguro de terceiro normalmente non cubre actos vandálicos, pero se tedes un seguro a todo risco con franquicia, por actos vandálicos, o seguro cubre o que é a pintura superficial, pero non te vai cubrir os danos acumulados que ten o vehículo. A primeira opción, se a franquicia é elevada, poñer a diferencia, e a segunda opción é abrir parte por danos propios por o resto do vehículo e pagar as franquicias correspondentes. Isto despois de poñer a denuncia, sí. Terceiro xa non hai que facer nin denuncia ni nada, non che van cubrir os actos vandálicos nunca. Unha temporada que houve varios rascazos nesa zona. Vas á cafetería, pregúntalle ao camarero e tal, no, pues a fulano tamén lle rascaron, a fulano tamén lle rascaron, a tal outro tamén lle rascaron, entonces claro. No teu caso, o coche só ten rayaduras, pero dísme que noutros casos teñen outro tipo de desperfectos. Sí, apareceron ali dous coches coas rodas pinchadas, con unha roda pinchada. A mellor algunha xente que a mellor está pues, algún tipo de enfermedade ou a mellor por divertimento, algún cativo. Non ten ninguna gracia, pero bueno. Sabe, tuve que sacar fotos para mandar o seguro, tamén saquei fotos para presentar a denuncia electrónicamente, que a presenté por sede electrónica, mandei todo palo, cursouse todo e listo. Canto vai tardar en estar o teu coche arranxado? Hai unha semana e pico como mínimo, que tampouco me foi moita gracia para entrar no rural. Se estuvese en cidade, ao mellor daba o mismo, pero en rural que che fai falta o coche para todo, hasta para ir ao supermercado, pois, porque vai ser moi complicado saber quen é o responsable. A non ser que o caces infraganti, ou estás vigilando coches 24 horas, ou senón vai ser moi complicado saber quen foi.